Otero Pedrallo foi unha das figuras máis destacadas da cultura galega do século XX. Nado en Ourense o 5 de marzo de 1888 e falecido na mesma cidade o 10 de abril de 1976. Foi un intelectual moi completo, xeógrafo, historiador, escritor, político e profesor. Pertenceu ao denominado Grupo Nós e foi membro da Xeración Nós. Ingresou nas Irmandades da Fala en 1918 e foi responsable da área de Xeografía do Seminario de Estudos Galegos. Traballou tamén como catedrático na Universidade de Santiago de Compostela, desde onde dirixiu a publicación da Guía de Galicia, unha das súas achegas máis destacadas. A través das súas obras e do seu pensamento creou o que hoxe chamamos o universo teriano, unha visión profunda e completa da Galicia tradicional, na que se integran elementos naturais, culturais, sociais e históricos. Militante do Partido Galeguista, foi deputado nas Cortes Constituíntes republicanas e traballou na aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia en 1936. Fiel á causa galeguista, durante a Guerra Civil Española foi expedientado. Foi membro da Real Academia Galega, presidiu a Editorial Galaxia e participou activamente no Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. Como escritor cultivou distintos xéneros: ensaio, novela e poesía. Entre as súas novelas destacan Os camiños da vida e O mesón dos ermos, obras que describen con detalle os costumes e a vida rural galega. A súa obra máis coñecida é Arredor de si, considerada parcialmente autobiográfica, na que se vislumbran os camiños que percorreron os integrantes da Xeración Nós ata o galeguismo. A súa obra abrangue tamén textos ensaísticos e dramáticos. A biblioteca e os documentos de Otero Pedrallo están conservados pola fundación que leva o seu nome e pola Fundación Penzol, sendo a primeira a encargada da Casa Museo de Trasalba. En 1988 dedicóuselle o Día das Letras Galegas. Otero Pedrallo tiña unha sensibilidade especial para o medio natural galego. Non o vía só como un escenario físico, senón como un espazo que modela a vida e a alma do pobo galego. Montañas como o Courel, os ríos como o Miño ou o Sil, as brétemas do interior ou os ventos do Atlántico formaban parte da súa visión sentimental e científica da terra. O medio natural aparece nas súas obras como símbolo da identidade galega. Na súa obra literaria, especialmente nas novelas como Os camiños da vida, Arredor de si ou O señorito da Reboraina, a paisaxe galega non é un simple fondo, senón que cobra vida propia, ata o punto de funcionar como un personaxe máis. A natureza galega aparece como un elemento dinámico, que inflúe nas accións e no carácter dos personaxes, e que está profundamente entrelazada coa cultura, a historia e a psicoloxía colectiva de Galicia. Ademais, foi o primeiro catedrático de Xeografía en Galicia. Otero Pedrallo defendeu unha xeografía humanizada, é dicir, unha visión do territorio que non só se limita aos aspectos físicos, senón que se centra na relación entre o espazo e a vida das persoas, entendendo a paisaxe como algo vivo e dinámico. Na súa análise, dividiu Galicia en comarcas naturais e humanas, dando valor ao mundo rural, ás vilas e ás parroquias como unidades vivas do territorio. A obra Xeografía de Galicia, 1953, presenta unha Galicia diversa e complexa, con diferenzas pero tamén cunha unidade profunda. Por outra parte, a tradición oral era para el unha fonte de coñecemento tan válida como os libros. Un exemplo claro e distinto vese na súa obra Ensaios e discursos, onde trata temas de tradición e identidade. Tamén en El camino y el páramo ou en Guía de Galicia, escrita xunto con Xaquín Lorenzo, recolle numerosos aspectos etnográficos sobre festas, arquitectura e costumes de distintas comarcas. A tradición oral ocupaba un lugar fundamental. Otero recollía contos, lendas, cantigas, refráns e valorábaos como expresións da sabedoría popular. Estes elementos axudaban a entender a alma do pobo galego e a súa forma de ver o mundo. Otero Pedrallo foi un gran defensor da lingua galega. Sempre reivindicou o galego como lingua de cultura, de ciencia e de identidade. Moitas das súas obras están en castelán, sobre todo nos seus primeiros anos como autor. Isto débese ao contexto histórico e político da época. Durante boa parte do século XX, o uso do galego estaba moi limitado e non era recoñecido oficialmente como lingua culta nin de ensino. Publicar en galego era complicado,
pola situación política e moitas veces os escritores tiñan que escoller o castelán para poder acceder ás editoriais, ás universidades ou aos círculos académicos. A pesar de iso, Otero non deixou de reivindicar o galego. Realmente, Otero tiña unha conciencia moi clara do equilibrio entre o ser humano e o medio. Tamén advertía dos perigos da modernización mal entendida, que podía romper ese equilibrio. O seu pensamento é hoxe moi actual, propón un modelo de desenvolvemento que respeta a natureza, a cultura e as persoas.